Ola, son Fernando Martínez, profesor do grao en Dirección e Xestión Pública da Universidade de Vigo. Teño a honra de participar na iniciativa coordenada polos profesores Carlos Pazos e Roberto San Martín do libro 50 anos de Abril en Galicia, elaborado pola editorial A Través Editora. A miña pequena contribución a este traballo trata de analizar o impacto da Revolución dos Caravéis, dos cravos en portugués, na transición española e singularmente en Galicia. Para ello, imos centrarnos singularmente no papel das Forzas Armadas, tanto en Portugal como en España, analizando os distintos puntos de partida da institución militar para ver como os procesos de transición desembocaron de forma distinta en ambos os dous países. Esperando que sexa do seu agrado e que esperta a súa curiosidade, moitas grazas.